Esta é unha nova achega do Departamento de Galego da EOI de Ponferrada para participar no segundo bicentenario do poeta Fernández C. Morales. Nunha primeira instancia fixo o alumnado de distintos cursos dramatizando o poema Na volta da sega. E agora vou ser eu e Marta González, que son profesora do departamento, a que, bueno, humildemente intente recitar o entroido que escribiu o, no, o noso poeta. Imos aló. Ca vestimenta que acaso por non ser moda tirara un aceiteiro que o Bierzo chegou de Serra de Gata, vestiron os días de entroido un home feito de palla, o que, para xentes, o diaño do entroido representaba. Puxéronlle na cabeza cornos de bois ou de vacas, unha larve carantoña, ca boca aberta na cara, un asador na man dereita e espuela sobre as abarcas. Nun burro moucho de orellas, co xitranco de dúas patas, amataduras no lombo e escuadrilao das arcas, montaron, cupra os fuciños da bestia, o diaño de palla. Levaba a modo de vidra na man zurda unha baraza atada ao rabo do burro, para que este acaso enseñara, cosida no mesmo xielso, dourelos unha gran maza. Paseando pola calle vai unha burda comparsa, os uns tocando cornos e os outros con fachois de palla encendidos, semellando de demos unha bandada. Abre o paso unha parexa dun diañote e unha diaña, vestido aquel con calzois feitos dunha vella manta dos que colgan faramendros da camisa esmelandrada e a modo dunha casulla leva un felpo cunha raxa no medio pola que mete a testa ata a corcaracha. Con sarrio da chimenea entiznada leva a cara, unha corona na frente do que nela ten as cabras, unha choupa na cabeza e sobre as nefres antiparras e un campano amais no cu colgando dentre as dúas cachas. No pico dun dos lareiros de que colgan na matanza as longanizas o fumo, leva un melandro de saya, que a modo de hisopo monstro molla das pozas na lama e logo, entre a xente espesa, paso fai a mascarada, escalfando aquel melandro dos que se acercan nas caras. Tampouco daquel asperxis se vein libres os das casas, si salen por velo entroido ás portas ou ás ventanas. É verdade que quasi sempre os que non son da comparsa luitan con ela cual lobos disparando balas rasas. É dicir, cebolas, nabos, tronchos de berzas, patacas, auga fervendo algunhas veces, cal, cernada e calabazas. Pero botemos de novo polas vestimentas raras dos escudeiros do entroido outra lixeira mirada. Pedo da esquila no cu vai o que chaman a diaña, cuns pantalois ao turco, de pé, e canelas descalza. Un tonelete de esteira máis ancho que unha alquitara, un foleco por xustillo e mamadeiras de almohadas. Por gargantilla, na gorxa, leva de allos unha sarta. Das orellas, por pendientes, lle colgan dun pote as asas, e por baixo dun casquete cáenlle os rizos da garnacha. Algúns anos tamén ten adoito levar alas e, sobre todo, ao lado zurdo, colgado dunha gran banda, un gran señor de cu estreito pero de boca ben ancha. Testigo ocular sin ollos dos ollos de moitas damas, confidentes dos secretos deles e delas. Si falara, cuántas cousas nos diría, pero pobre, é mudo e cala. Dícese que aquel señor, don Pedro Quixotes chaman, que é xentil home de boca, asentadeiro de cachas e que ven por liña recta da moi ínclita prosapia dos feudais de Talavera e das máis ilustres fábricas que hai no reino, anque naceu en Bembibre polas trazas. Este señor, que é tan bo que sempre carga ca carga, que a teu prójimo lector lle todos os días pesada, o leva de almazarrón cuasi desmediado a diaña. E si algún se acerca, Embrocamao en don Pedro. Saca un puñao daquel caldo e nos morros llos cacalla. Os que detrás van do diaño, do entroido, queimando as pallas, e naqueles grosos cornos tocando jinete marcha, levan postos na cabeza picaruchos dunha vara, chocas colgadas da gorxa, túnicas ao corpo atadas, rabos de zorros no cu e carantoñas na cara. Correndo as calles do pueblo toda a tarde, o entroido pasa, acompañado dun enxambre ou dunha bandada de almas. As carreiras e berridos que dan co susto ás rapazas, as voces, gritos, xibridos dos que siguen a comparsa, os lapotes que reparte o do melandro de Salla, as cataplasmas que pon nos morros da xente a diaña, os cebolazos que cruzan, a auga que cae das ventanas, golpe cos fachois ardendo que vai dando a mascarada, e outras mil daquesta clase, alarves, barrabasadas, os infernos nestes días a aquestes pueblos trasplantan. Mais chega a noite e a escena daquel entremés se cambia, pois os mozos que fixeron de tarde tais borricadas, despois que o disfraz se quitan e lavan na presa as caras, convidan a unha merenda que teñen disposta ás rapazas. O viño alí anda por largo, fumea a xixa de vaca, os botelos, as androias, cachuchas, de cocho ás patas, pampalliños, longanizas, uvas, conchos e castañas, todo en grandes escudillas, duns noutros rondando anda. Logo que acaba o convite, o concello se levanta, e entonces o que na tarde delante da mascarada iba abrindo a aquesta paso, ca aquel melandro de Salla, ponse de pé sobre un banco e botando unha arengada lle pide ao señor alcalde que, despois de bailar ten ganas, día permiso para facer o baile ata madrugada. Nesto o alcalde a toda a xente salir fora de alí manda, pois para resolver o caso e ben que a porta cerrada celebre sesión secreta o concello. En cuanto pasa media hora sin que o alcalde a sesión extraordinaria levante, os de fora envían unha comisión de varias rapaciñas a rogar ao concello que en si falta decrete como se pide do pueblo a verbal instancia. Entonces o presidente do concello, erguindo a vara da xusticia, a comisión feminina dice: «Fallan nosas usías personas, que hasta que o sol saque as barbas, bailedes só o fandango, villano e pata de cabra. As que camisa de estopa leveis debaixo das saias, podendo bailar tamén as que sepais contradanza. Mais co coconque que vistais camisas e sinaguas e liveis postos tamén os triquiñaques ou xaulas que colgan as señoritas das cinturas escañadas». «Señor alcalde», falou enseguida unha rapaza, «non se chaman triquiñaques». «E logo como?» «Se chaman mirmiñacres. Teño eu posto un que me deu miña ama». «É verdade que ti estiveche servindo aló, en Villafranca. Pois chámanse triquiñaques ou mirminaques ou xaulas, só bailar permitimos as que os teñais contra a danza, para que os homes, ao dar voltas, non vaiais apelicadas». Oído que foi o fallo, a comisión de rapazas a noticialo saíu, a cuantos fora esperaban. E entonces todos brincando, contentos como unhas pascuas, dando vivas ao concello, de novo entraron na sala. Durou toda a noite o baile, con moito aquel cual Dios manda, e logo foise a dormir cada familia á súa casa. Pasou o lunes de entroido como os demais días pasan, pero o martes do domingo volveu sair a comparsa. As mesmas cousas pasaron, as mesmas barrabasadas fixeron que o primeiro día a xente e a mascarada. Mais aqueles que de colmos fachois ardendo levaban, en cuanto o sol trasmontouse, puxeron lume nas patas do diaño do entroido, e presto quedou envolto en chamas. O pobre burro, que ao colo aquel inferno levaba, corría por todo o pueblo, anque coxo, como unha alma do que dá fe e non a ten que pilla o demo nas garras. Cando chega á testa o lume do que cabaleando anda no burro, dá un estoupido que fai retremar as casas. As mulleres dan un grito, quedando un pouco sin fala, e co susto se arrepían os que non se percataban que tiñan pólvora dentro a testa do home de palla. Feito xa está este auto de fe, o pobre burro descansa na corte, o levan logo, si ben con moitas máis lacras que antes tiña, as mataduras co lume cauterizadas. Para despedir hasta outro ano, o diaño entroido, as rapazas convidan a merendar os mozos na mesma casa nas que elas foran por eles o domingo convidadas. Todo o mesmo que aquel día naquela merenda pasa, anque elas, por ser máis que eles, na mesa poen empanadas. Mais como se ríen todos da pega, cando a esgazalas van eles e dentro atopan nunha dous pares de abarcas, noutra a morcilla do banco, de ratos nesta unha niada, naquela un corno e nestoutra unha monteira asturiana. Cuasi se escuartan ca risa, batindo das maus as palmas, e eles xuran para outro ano vengarse desta pasada. O concello volve a dar permiso para que ata outro punto que cante o galo da casa teñan baile, anque co conque de que, como a vez pasada, as da camisa de estopa non bailen a contradanza, pois desta prerrogativa gozan solo as das enaguas si levan enriba delas as mirmiñaquis ou xaulas. Cantou o galo por fin e todos fóronse á casa, e logo da casa á igrexa, para que cual xente cristiana lles faga o crego na frente a Santa Cruz concernada. Aínda non me apetece botar o entroido da casa. Sigo pois nas miñas 13. E, máis que o lector bostece, vou ver nas villas que pasa. Do Bierzo nas villas todas fain o entroido doutras modas, pois como hai moitos señores, son os estilos mellores, anque entre a xente máis alta ocasión tampouco falta en que quedar manco ou torto e aínda me quedo corto. As xentes, pois, desta porte, ten bailes como na corte onde van escotadiñas, peinadiñas, compostiñas e señoritas. Tras delas levando, como as cadelas levan cuzos, rebullóis de polos feitos moscois. E cando entran no salón, menos as que teñen razón para non quitalo, se quitan o antifaz porque se agitan con el, e porque tamén alí non se mira ben que tapen as golosiñas por moito tempo as poliñas ao non ter dolor nas cholas, erisipela ou virolas. Mais deixémolos bailar, darse mates e par dulces de ledo ou garrote. E pois que naqueste pote se atopa o mesmo toucín que no pote do vecín. Posto que todo pasa neste de igual modo que nos bailes doutras terras, lector guapo, si non berras porque o baile che descarte, pouca música a outra parte. Pego, pois, deste salón un salto, e de sopetón, do baile voume para a plaza. Séntome alí con cachaza e veo, non veo pizca, máis presto démome en pizca. De perros un remonín que iban dar cabo de min si a cruz non lles fago, pois nas villas contra os ladrois e a falta de outros guardiáns nocturnos ladran os cais. Leve Xudas, cousa pasa na plaza, voume pra casa. Mais se me marcho a dormir, que teño ya que dicir? Quédome pois en parola cos perros e rode a bola. Pois si nada pasa agora, acaso atope noutra hora de que falar. Ah, ya podo charlar, facendo de modo que a noite en día se entroque. Sin, pois de birlibirloque, por arte ou por bruxería, a noite trocouse en día. E deste día a mañán, en que dormindo inda está do baile moita xentiña. Cos da madre Celestiña, polvos de moita virtú, fixo tarde Belcebú. Todos, pois, xantaron xa, e vense vir aculá varias comparsas de tunos tocando vihuelas unhos, Aquestas flautas, aqueles pandeiros con cascabeles, ferros e bandurrias outros e violines es outros. Polas calles van cantando a jota alegre e parando das casas baixo os balcois botan coplas a montois as señoritas, confites e outros dulces. E en desquites dos tiestos elas a eles tiran gromos de claveles con botois de temprás rosas e outras plantas olorosas. Non falta algún nestas bromas que á súa noiva de palomas tire a mouzadas hueviños cheos de anises, diaboliños, grajeas de mil colores, auga de colonia e flores. Entonces a galanteada, ca colonia aínda mollada, pra mostrar ao seu amante cuanto estima aquel galante testimonio de amor fiel, amorosa clava nel os ollos e logo pon a mao sobre o corazón. Todo o mundo vai tranquilo estas e outras polo estilo indicacións inocentes. E penso que solamentes a aquelas que nin as mira ningún, nin naide lles tira huevos de colonia cheos, lles causan os galanteos que faen ás súas compañeiras moitas ásperas denteiras. Mientras van entre parrandas polas calles, outras bandas de artesanos disfrazaos con gabais esmelendraos e esmelendraos pantalois, cas rapazas dos balcois que lles é ben de que facer, o entroido danse a correr. Crúzanse os huevos das pitas que as artesanas bonitas tiran cos que tiran eles, escachándose naqueles, xa nunha xa noutra casa ou nun desgraciao que pasa. Nestes combates civiles non solo dos proxectiles que poen as pitas fan uso, pois ao son daquel confuso ruido de voces e alarmas, maniobran outras armas e a jeringa sobre todo, que as molla de auga con lodo. Uns a levan de tobas, outros quitan das escobas, os mangos de caña deles fan zurrochois, aqueles de cañois das carabinas e os que máis chupaletrinas saben, ou son máis cazurros, pillan as que teñen pra os burros, ou que non os casco poidan suelas e vanse á calle con elas. Si choven as cargan nos charcos e facendo moitos arcos, a auga sube aos balcois, pero tamén a cachois. Cadeles, pois as situadas a tiran ás caldeiras dos situadores na testa. E para remate da festa, cando o combate é máis recio, da auga con menosprecio, eles intentan o asalto. Entonces o sobresalto entra nelas, a defensa redoblan, e ningún pensa senón en ver de que moda, delante da xente toda daquel combate testigo, pode vencer o enemigo. E que ao salirlle capada a borrica, en retirada se pronuncia prontamente entre os xibridos da xente. Pra dar os altos balcois, faense das reixas escalois, uns dos outros os carrelos se suben, e por contelos, en cuanto botan as mans os ferros, elas a pau fanlle soltar, e cual rollos caen uns noutros nos trollos da xente entre a burla e gritos, e molla uns como a pitos. Pois o tempo de caer, como tiran, é de ver, deles en rima as sitiadas. Auga fresca a caldeiradas. Mais cando eles, nestes lances, apuro de dar avances, toman a plaza, a vencelas chegando, brincan sobre elas e deles elas escapan. Pero ai Dios se as atrapan! Entonces, sin compasión, bótanlles augas a cachón, con charopos na testa. E por remate de festa, con fariña lles poins blancas as caras, e anque nin mancas nin floxas na luita son, ao fin, que queiran que non, os balcóns salen con elas para que coa fariña o velas, os que na calle faen co resgacen que risa os mozos. Neste de glorias conxunto pasan a tarde, e o punto que a noite chega e engule a luz do sol, solo bule nas calles un pouco a xente, mollada, pero calente, que as casas torna contenta a mudar a vestimenta, en gracia de Dios e en paz, e a dispoñer o disfraz para o baile que ten despois dos teatros nos salóns. Ora, lector, che direi que se aínda máis que falei, cuidases que che mentín, como non me agrada a min contradicir a ningún, ni nunca dísculo fun, che direi que en túa opinión che bonda e sobra razón. Faite de cargo, por tanto, que non falou ningún santo. E si queres cuando morras gañar o cielo, te aforras de andar mitad do camín, creendo, inda máis que a min, os artículos da fe, o Evanxelio, o Credo e cuanto crei nosa apostólica Santa Iglesia Católica.